me chamo Luís, na función da orquesta e como trompetista. E o que tratamos é de facer o imposible dentro dos ensaios que machacamos todas as semanas, para despois sair ao escenario e quedar ben ante o público. Y lo que hago es, bueno, cantar, soy del grupo de los vocalistas y soy, bueno, hay 3 chicas, yo soy una de ellas. Y nada, bueno, tengo 18 años, empecé cuando tenía 17 y nada, empecé porque tuve que sustituir a otra chica que se marchaba y mi padre es Juan Carlos, el que habló antes. Y entonces me dijo que se quería, yo le dije que no, ni en broma, me daba muchísima vergüenza. Pero despois vine a un ensayo e me gustaba bailar e eso, e la gente es maravillosa. É unha cousa que sempre me gustou a música, o baile, e agora, pois, que me jubilei do meu traballo, pois estes invitaron a compartir con eles, pasámoslo moi ben, somos unha familia moi, mellor que se escaso moitos hermanos, eso, pasámoslo moi ben, moi ben. É unha profesión que xa digo, non son profesional, pero que me gusta a ruallada. Méndez, un dos 3 baterías da orquesta. Despois de 2 anos na orquesta sigo sin creer o que está sucedendo. Son Carlos, toco batería, empecé o ano pasado con esta xente, que xa iba seguindo por aí, gustoume o tema, xa me gustaba velos, entón, pois, agora metímo aquí dentro, pero é unha cousa que quedas alucinado que a xente que te vai ver. É máis a unión que hai aquí no grupo. Iso tamén hai que valorarlo moito. Ola, chamome Elian de Benito e son o animador masculino da Orquesta París de Oz. Incorporeime o ano pasado, cando empezamos a armar todo isto de fazer a orquesta. E o público anímase? Sí, moitísimo. Iso é o que máis nos chama a atención, que o público anímase moitísimo.